Con éxito, pois tería mesmo certo grado brevemente certo distanciamento do día a día nun proceso electoral absolutamente máis complexo. O Partido Popular, que o Partido Popular quere buscar consensos que mirase para outro lado. En definitiva, polo tanto, o Grupo Popular digamos que mantén a súa liña de traballo intenso de presentación de iniciativas iniciativas que esperamos levar ás distintas comisións e plenos ao longo deste período de sesións, un período de sesións no que, desde logo, os deputados do Grupo Popular, con independencia, insisto, de que hai un proceso electoral moi trascendente para o noso país, non esquecerán que o principal traballo que teñen que facer é impulsar o traballo parlamentario, a aprobación de normas e de iniciativas de impulso para a millora tanto do que é a situación económica como a millora dos servicios sociais no noso país.